Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador. E hoxe imos a facer unha rutina curta, intensa, pero efectiva. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. Benvidos un día máis a Pulso Activo. Moitísimas gracias por estar aí acompañándonos cada mañán. Como estades, rapaces? Ben. E vos na casa, con ganas de comezar? Sí. Veña, imos alá. Cando estábame chegando aquí para entrar, oí uns berros e dixen, aí anda matando a alguén, que bicho. Veña, vai, Anxo. Pero serás queixica, Anxo. Non sexas queixica. Despois meteste comigo. Veña, vamos, tira. Reventoume aí como unha castaña. Pensaba que iba a tirar menos, pero madre mía. Debeu de medrar hoxe 10 centímetros polo menos. Comezamos con un poquinho de mobilidade, dibuixando círculos suaves. Movimentos curtos. Imos ir, como sempre, de arriba a abaixo. Cambiamos o sentido. Últimos segundos. Imos ir ahora aos brazos, imos abrir e cerrar aí. Teño que dicir que antes, cando estaba entrando aquí na clase e viña polo pasillo e escuitei uns berros, uns gritos, pensei que había un neno aquí chorando ou algo así, e resulta que... Había. Sí, que para a miña sorpresa pensei que Noemi truxera as súas fillas ou algo, e resulta que era Anxo que estaba estirando. Porque a mí Silvia un día díxome, vamos un día a estirar e tal, pero eu pensaba que era estirar, non torturarme. Tío, ben, ti sempre estás, que como ti estiras moito, a ver non sei que, dixenche, bueno, pois veña, imos estirar un pouco, pero claro. Pero creceches algo? Creceches algo ou non? Non sei se crecín ou non, pero vou coxo pa un mes. Non, porque choraste, Cambiamos. A próxima toca a ti, así que... E a decir, eu tanto falades a ver quen aguanta. Eu teño que dicir que estou cargado de maniotas, pero cargadísimo. Xuntamos as pernas. Aí vamos, coxeonllos. E vai-me vir ben estirar antes de ir para a cama e durante o día varias veces. Pregunta importante. Cambio. Que hai que estirar antes do exercicio ou despois? Esa é boísima pregunta. A ver, eu, sempre, a parte de quentar, sempre estiro un pouquiño antes de comezar a actividade e ao finalizar a actividade. Eu, polo xeral, que non adestro tampouco demasiado, os estiramentos despois. Pero sí que é certo que a veces, sin ningún tipo de exercizo, se teño algunha doenza, pois, sobre todo nas lumbares ou tal, estiro. Estiro ata que encontro un alivio pois, desa doenza. Imos a poñer o corpo en marcha e imos empezar aí co quecemento, vale? Imos aí facendo un pouquiño de marcha. Eso. Pouquiño a pouco. Vale, vamos coordinados e todo, Home, unha vez que vamos tamén. Imos movendo ben eses braciños. Imos aí uns 30 segundinhos aproximadamente. Últimos segundos. Eu xa me descoordinei. Xa non noto ningún que fago. Vale. Colocamos as mans na cintura e imos facer aí un movimento do péndulo. Imos a un lado e ao outro, vale? Pegando brincos, abrindo e cerrando, eso é. O tirolés. Eso é. O baile este, que é, ruso. Sí. Sí, ruso sobre todo. Lolo. Pero eu non é ruso eso. Non sei, non teño ni idea. Que Ruso non é. De onde é? No, porque rusos, mira, cos agachamentos se que facemos. Co saco, Co saco de boxeo. E ahora, imos a boxear, vale? Imos aí a golpear. Veña, movendo o tronco un lado e outro. Eso é, acompañando. Imos golpeando. Imos aí. Dinos aí, Anxo, algún golpe deste, como é, crochet? Este cal sería? Crochet, gancho e directo. Aí. Dino un experto en ser un saco de boxeo, Despois entrenamos, eu e ti. Pois eu quero que me devolvas a clase de estiramentos con boxeos, que non sei facer isto nada ben. Próximo día traigo os guantes. Veña. Vale. Moi ben. Imos a ir ahora a parte principal. Imos a necesitar unha esteira e gomas elásticas, vale? Así que collede todo que empezamos. Non sei, eu xa dixen que teñamos que dar danzas do mundo, porque que como nos vexan os rusos así e digan dicindo que eso é ruso, han de dicir baile tirolés, penso.
penso que se me asemella moito a baile tirolés. Non sei se estou a decir ben ou se non, pero pégame. Moi ben, unha vez collemos a goma, a esteira deixámola aí porque imos a traballar ahora mismo de pé, imos a coller e pasar por detrás, na zona dos nocellos, imos a facer un nó. Aí, cruzamos. Deixamos o nó feito. E agora o que imos a facer é a abducción de cadeira, imos a elevar unha perna dereita cara arriba 10 veces e despois a esquerda, de acordo? Mas na cintura, si perdemos o equilibrio, podemos facelo contra a parede, coller un pau, vale? Entón, colle o pau, estriña, veña, collemos aire e exhalamos, elevo. Eso é. Cada vez que subo, levo en vigo cara adentro. E última. Moi ben, imos a cambiar a hora de perna, collemos aire e exhalo. Eso é, levamos a perna estirada, cara ao lado. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ben, agora o que imos a facer é imos a elevar a goma ata a altura dos xeonllos, vale? Unha vez que estemos aí, imos a facer o agachamento e pasos laterais, vale? Dinámicos, imos a facer 10 cara a un lado e 10 cara ao outro. Isto imos a repetir 2 veces. Ben, colocámonos en posición de agachamento, o cu cara atrás, como se nos sentáramos nunha cadeira, e imos abrindo unha, dúas, cu hacia atrás, os xeonllos non sobrepasan a punta dos pés. Van 5, 7, e unha última. Vale, moi ben, relaxamos un pouquiño as pernas. Non fixen como dixo o adestrador, puxen as gomas un pouco máis arriba porque me tiraba dos pelos unha barbaridade. Claro, é que fai falta enganchar a goma no xeonllo para que faga máis resistencia, bueno, para que non se suban as gomas dato infinito máis alá. Eu non sei se teño que vir depilado a partir de agora ou non facer o exercicio, tamén é outra opción. Preparámonos, baixamos o cu e aí, comezamos cara dereita, va. 1, 2, 3, eso é, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Perfecto. Nos agachamentos laterais, a verdade é que sorprendentemente coordinados, parecíamos sumos. Paso de lado, paso de lado, paso de lado. Isto xa é un equipo en condicións. Moi ben, xa non quitamos daqui as gomas, vale? Imos agora a traballar na esteira, imos agora en posición de cuadrupedia, colocámonos na esteira, imos a traballar en cuadrupedia, imos a colocar a goma da seguinte maneira, vale? Imos a colocar ca perna que non imos a traballar debaixo do xeonllo, a goma, e ca que si imos a traballar por enriba, de acordo? O que vamos a facer é a abducción de cadeira, imos a elevar a perna flexionada cara a un lado, imos a elevar a perna dereita, imos a facer de repeticións, como cando un can, pois vai a facer, non, vai a orinar. Entón, ese mesmo movimento, collemos aire, exhalo. E volvo collendo aire, exhalamos, eso é. Traballo de cadeira do glúteo, do core, lumbar, van 5, van 6, van 7, 8, 9 e 10. Moi ben, imos ahora, cambiamos a parte que está por riba, pasa por abaixo e viceversa. Colocamos ben a goma. Estamos? Estamos. Ben, colocámonos ben, mas debaixo dos ombreiros, collemos aire, exhalo. Eso é. Van 2, 3,
4, 5, 6, brazos extendidos, 7, 8, 9 e 10. Recollemos atrás uns segundiños. Ui, é que a medida que ibas facendo repeticións, como que a perna decía ata aquí chegamos. Pero bueno, falo máis baixo, pero falo. Que remedio che queda? Vale, mira, ahora vou a complicar isto un chisquiño máis, de acordo? Vamos a facelo mesmo, pero cando sea a 10ª, o que vamos a facer é vou a manter 3 segundos a perna arriba. De acordo? Veña, vamos alá. Collemos aire, exhalo. Levando o embigo cara adentro, mantendo os brazos completamente estirados. 7, 8, 9, e atentos ahora, 10ª, manteño aí 3 segundos. 1, 2 e 3. Vale, recollemos. Aplicamos un poquinho máis de intensidade no exercicio, traballamos en isométrico e cambiamos ahora e imos cara ao outro lado. O dos aguantar os 6 segundos en isométrico eso foi innecesario. Para meu ver, foi innecesario, porque aí sí que picou. Si, eses isométricos finais, eses 3 segundos que dixo ao principio, que non eran 3 segundos, porque conta 3, pero... Sí que non sei a que veu eso de ter que terminar aí. Pero bueno, se mandou o Edi, ele saberá que eso sí que tiraba máis. Veña, collemos aire, exhalamos, elevo. Eso é. A perna levámola flexionada. Tenemos que notar o traballiño aí no glúteo. 8. Van 9, veña, 10ª, aguantamos aí. 3 respiracións. Moi ben, relaxamos atrás. Que vos pareceu esa parada? Uf, que o cantar dá moito Aí, xa. Carolín, que o tempo relativo, verdad? Sí, tal cual. 3 segundos para unha cosa é pouco e para outra é bastante. Innecesaria, foi innecesaria a paradiña esa. Ben, agora o que imos a facer, imos a traballar de lado, imos a colocar nesta posición, imos a colocar xa as dúas partes da goma enriba do xeonllo, coloco o cóbado debaixo do ombreiro, recollo as pernas, os pés xuntos, a altura dos glúteos, xeonllos xuntos, e aquí o que imos a facer, mantendo sempre os pés unidos un ao lado do outro, collemos aire, separamos xeonllos, de acordo? Cando empeza a goma a estar floxa, volvo a subir, non fai falta que xunte os xeonllos. Perde tensión e separo. Anxo, claro, non afloxes. Aí, cando empeza a floxar, volvemos a subir. Pareces unha sirenita. Son unha sirena. 9 e 10. Imos a cambiar ahora de lado. Seguimos traballando a zona do glúteo. Aductores, aductores. Ben. Colocamos os pés aí a altura dos glúteos, cóbado debaixo do ombreiro, nunha posición cómoda, e aquí collemos aire e exhalo, separo os xeonllos. Cando a goma empeza a estar floxa, volvo a separar. Cada vez que separamos, embigo cara adentro. Van 6, van 7, moi ben. 8, 9 e 10. Perfecto. Ahora deixamos uns segundiños a goma nun lado, porque imos a volver a traballar en cuadrupedia. E o que imos a facer agora é vou apoiar os antebrazos, cóbados debaixo dos ombreiros, os xeonllos separados a anchura das cadeiras, e agora vou abrir unha perna
E aquí o que vamos a facer é inhalo e exhalo, dibuixando un medio círculo, cruzo. Collo aire a un lado e exhalo, dibuixando un semicírculo. Un arco. Eso é. Cada vez que levo, levamos o embigo cara dentro. Van 6, moi ben. 7. 8. 9. E 10. Relaxamos atrás uns segundiños. Ao principio había que calcular un pouco as medidas para non chocar, que si coa bandexa, que si coa botella, que si co do lado. Calquer día dámonos co compañero do lado. Entón, eso querrá decir que estiramos ben, Era un exercicio de precisión. Volvemos. Apoyamos antebrazos. Separamos a outra perna. Collemos aire e exhalamos. Eso, dibuixando un arco. Como podedes ver, o adestrador xa se cansou. Veño a corrixirte. Polo tanto, está ao conto. Van 3. Dixéchelo ti, Eso, separa un pouquiño máis a perna. Estrella, cando abras, ven. Sí. Un pouquiño máis, un pouquiño máis. Aí. Ai, que tronzo. Aí. Ai, que tronzo. Eso é, anxo. Moi ben. E última. Vale, perfecto, relaxamos atrás. Queima. Descansamos atrás uns segundiños. E imos ir só ao último exercicio. Neste sí que imos a utilizar a goma para axudarnos. Nuns casos a goma complícanos máis o exercicio e noutros axúdanos, vale? Neste caso, xa como é o último exercicio, vai nos axudar. Ímonos a sentar. Poñemos a goma ben, que non teña moitas voltas. Imos a colocar a parte que non é a do nó aquí nos pés, na planta dos pés. Imos a colocar as pernas deste xeito, pernas semiflexionadas, espalda reta. E o que imos a facer é, vou ir apoiando vértebra a vértebra cara atrás. Eso é. E vão axudarme da resistencia que me fai a goma para subir, apreto o abdomen e acabo na posición inicial, vale? Espalda reta. Entón, imos a facer 10 veces isto, vou apoiando vértebra a vértebra. Eso é, exhalo, apretamos o abdomen e cara arriba. Eso é, como vai, Estrella? Vai indo. Vamos, aí cara atrás. Eu sempre vou, E imos cara adiante, moi ben. Facendo forza, axudámonos ca goma. Veña, quédanos 7. Veña, que xa nos queda a metade, xa va fora. Van 5. Ánimo. Xa lle collín o tranquilo. Aí, veña, para arriba, 6. O traballiño ten que estar no abdomen, vale? A goma simplemente é unha pequena axuda, pero temos que facer a forza no abdomen. Imos cara atrás. Veña, van 8. Vamos ca novena. E imos ca última. Apoio vértebras. E 10. Fenomenal. Ben, ahora imos a deixar a goma, colocámonos de pé e imos aos estiramentos, vale? Eu, ben, é verdade que non acostumo a estirar ao acabar de adestrar, pero teño que empezalo a facer. O que non sei é se vou pedir axuda. Abrimos as pernas, estendo unha, flexiono a outra, deixo caer o peso do corpo cara ao lado onde teño a perna flexionada. Temos que notar aí a zona dos aductores que están a estirar, que hoxe foi a clase, traballamos moito esa zona. Imos a cambiar, imos cara ao outro lado. Notades aí? Sí. Na perna que se abre? Sí, vale. Hai uns segundiños. Perfecto. Volvemos cara ao centro, deixamos caer o peso do corpo, cara adiante. Eso é. Xuntamos as mans, vamos cara a un lado, ahora cas dúas pernas estiradas. Imos cara ao outro. Anxo, ti notaste os estiramientos con Silvia?
Notei, agora estiro moito máis. Agora estires moito máis, non? Sobre todo a lingua. Imos cara ao centro, flexionamos un poquinho as perniñas, imos cara arriba e damos por finalizada a clase. Moitísimas gracias por estar un día máis con nós aquí en Pulso Activo. Recordade manter o corpo en movimento, ainda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador, e lembra, mantén o pulso activo. Moi ben, así me gusta.